O primeiro que temos que facer para poder utilizar Anchor é descargalo da nosa tenda habitual, App Store ou Play Store, e unha vez que o teñamos descargado, podemos empezar a utilizalo. Accedemos e teremos que registrarnos ben con conta habitual, por exemplo aquí con Google, ou con correo electrónico. Preferentemente, para non depender de outras aplicacións, vamos a registrarnos con correo electrónico. Cubrimos os campos correspondientes a nome, correo electrónico e contrasinal e dámoslle a registrarnos. Preguntaremos si queremos recibir avisos sobre novas funcións, podemos decidir si ou non, a gusto de cada un. E a continuación aparecemos nunha ventana na que nos di que podemos aprender sobre podcast, escoitar podcast ou crear un novo podcast. Imos elexir a opción quero hacer un novo podcast. Explícanos directamente como temos que proceder en 4 pasos a creación dese podcast e aquí poderíamos darlle a comenzar. Tamén podemos configurar mellor a nosa conta mediante a opción Tu podcast. Aquí vemos un aviso de que antes de publicar episodios debemos confirmar a nosa conta de Anchor no noso correo electrónico, así que vamos a confirmalo e en canto estea confirmado a mensaxe desaparecerá. Agora é o momento de decidir se queremos facer o noso primeiro episodio ou crear un tráiler para anunciar o noso podcast. Vamos a empezar por crear ese tráiler. Elegimos en su lugar crear tráiler. Aquí podemos gravar unha presentación para o noso podcast ou, usando a opción de importar, traer algún audio previamente grabado. Como non temos ningún, gravamos nós. Ei, boas tardes, estamos empezando a probar podcast e ese é o obxectivo deste canal, únicamente ese. Si nos gusta como quedou, podemos probar a poñerlle unha música. Ei, boas tardes, estamos empezando a probar podcast e ese é o obxectivo deste canal, únicamente ese. Non é unha cousa moi lograda, pero imos darlle a agardar. Poderíamos retroceder e cambiar o audio, a música, o que nos guste. Damoslle a agardar. E agora o que temos que elegir é nome para o podcast e a URL do perfil de Anchor, que poderíamos cambiar tamén en settings. Eleximos o nome, podemos poñer unha descripción, e unha vez feito, usamos esta descripción. Ahora, podemos elexir, importar, subir unha imaxe que identifique o noso podcast. Vamos a deixar que elixan unha por nós. Esta xa nos gusta, e se non, cambiamos. Continuamos. Podemos cambiar o tipo da letra, podemos cambiar a cor do texto, e se estamos contentos, damos a continuar. Podemos eliminar o logotipo de Anchor da portada, podemos descargala e continuar. Temos que elegir unha categoría para o noso podcast, así como un idioma. Feito isto, seguimos. E aquí preséntansenos unha das opcións interesantes de Anchor, tanto para o tráiler como para os podcasts posteriores, que é a opción de que sea Anchor o que publique en todas as plataformas todo o que nos fagamos, ou, eso sería elixindo ahora publicar mi podcast, ou elexir a opción prefiero hacer esto yo,
e máis tarde ser nós os que decidamos donde e como publicar eses podcasts. Como se supón que isto é de inicio, sin ánimo de lucro, non vamos a gañar cartos, queremos probar, vamos a deixar que sea esta aplicación a que decida por nós e publique en todas partes o noso post. Publicar mi podcast. Ahora estaría configurado. Ok, gracias. Podemos ver como quedou. Hey, boas tardes. Estamos empezando a probar podcast e ese é o objetivo deste canal. Únicamente ese. E non olvidemos que estamos aínda en configuración. Podemos agora acceder xa a crear o primeiro episodio. O tráiler xa foi publicado. Ahora empezamos con noso primeiro episodio, pulsando en máis. Temos un consello aí de que podemos agregar marcadores mentres falamos. Podemos usar unha das opcións interesantes de Anchor, que é invitar a amigos a unirse. Eso se describe noutro sitio, noutro momento. E aquí, sin máis, nós vamos a empezar a gravar o noso podcast. Benvidos ao canal de Anchor dedicado á creación de podcast con Anchor. En principio parece un pouquiño redundante. Temos xa o audio do noso primeiro podcast, podemos agregar música de fondo, como tamén fixemos antes, ou podemos darlle a guardar. Pídenos un nome para o noso primeiro episodio. Damoslle a agregar grabación ao episodio e o que fai é subilo, non publicalo, senón procesar o audio. Na parte inferior tamén poderíamos acceder á biblioteca para importar algo que xa tuveramos antes grabado. Temos tamén a opción de engadir un interludio, por exemplo, o primeiro válenos, damoslle a máis e o que fai é agregar interludio ao episodio. Tamén podemos engadir un sonido, como por exemplo algo terrorífico. Damoslle a máis e add sound to episode. Non todo está ben traducido. Ben, entonces eleximos un interludio, un sonido, arriba damoslle a cruceciña para pechar as ferramentas e estamos vendo o que temos feito hasta ahora probando Anchor, que foi o noso primeiro que gravamos. O interludio podemos ver como queda. Faríamolo en vista previa e iría reproducindo o noso primeiro cachiño de grabación, o interludio, o son. O que vamos a facer é engadir un segundo anaco de grabación. Outra vez en máis, en gravar. Ei, seguimos aquí, non vos despistedes, isto non rematou. Detemos. E neste cachiño sí que vamos a agregar música de fondo. Damos a agregar música de fondo, perdón, non a play. Elegimos, por exemplo, a primeira. E vemos como queda. Ei, seguimos aquí, non vos despistedes, isto non rematou. Con todo isto, pechamos, arriba a vista previa de tu audio. Non sin darlle previamente a guardar. Proba 2. E ahora si pechamos. Vemos que está a procesar o segundo anaco. E con isto todo poderíamos ter xa rematado o noso primeiro podcast.
Unha vez que todo se procesou, podemos ver o resultado en vista previa. Benvidos ao canal de Anchor dedicado á creación de podcast con Anchor. En principio parece un pouquiño redundante. Ei, seguimos aquí, non vos despistedes, isto non rematou. Está claro que non vai a ser un podcast recordado como os mellores do mundo, pero para estas probas sírvenos. Ben, unha vez que vimos xa como queda, o que imos facer é ir a tu podcast outra vez e aí vedes que temos o trailer do podcast, que temos tus episodios, de momento solo un, en modo borrador. Entonces, que deberíamos facer ahora? Pois, si vamos a ese podcast, o que nos suxere é que publiquemos ese episodio. Así que vamos a publicar este episodio. Hai que engadir un título para o episodio, unha descripción e, se queremos, un número de temporada e de episodio. Unha vez que teñamos todo listo, podemos darlle a publicar ahora. Xa nos di que este capítulo foi publicado e que se pode escoitar en calquera lugar no que este disponible o podcast. Donde poderá ser iso? Pois podemos atopalo sin ir máis lonxe en Spotify. Buscamos DRM Pro e vemos que aí aparece o noso canal no que podemos ver o tráiler ou o primeiro capítulo de Probas con Anchor. Benvidos ao canal de Anchor dedicado a... Así de fácil resulta gravar un primeiro podcast e telo publicado, por exemplo, en Spotify.